Queremos contarvos a historia do Xurelo, xa que nós acabamos de descubrir e parecenos moi importante coñecela, porque é moi próxima a todos os que vivimos aquí en Ribera ou preto do mar. Coñecedela. Durante 40 anos, 8 países europeos desfixéronse dunhas 140.000 toneladas de residuos nucleares, depositándoos con cargueiros na foxa atlántica. Daquela, o mar era un vertedoiro para este tipo de residuos. Había 80 cemiterios radiactivos distribuídos polos océanos e era necesario poñerlle fin a esta situación. Un grupo de mariñeiros e xornalistas, encabezados polo patrón Ángel Vila, embarcaron o 15 de setembro de 1981 no Xurelo, desde Ribeira, co obxectivo de interromper estas 4 décadas de contaminación mariña interceptando os barcos europeos. A meu pai chamaron e querían facer unha protesta dos vertidos radiactivos, entonces chamaron se podía colaborar. El prestou o barco, puxose en contacto con un partido político, máis periodistas, Manuel Rivas foi un deles tamén. Se chegaron a un acordo de salir, entonces era para acompañar aos Sirius, que era un barco de Greenpeace. Entonces, no momento da salida, pois non, os Sirius non pudo salir, e tuveron que ir, en este caso, meu pai solo, pois cos periodistas e máis con ca xente xa do partido, que en aquel momento era a Esquerda Galega. Habería, pues algunhas persoas que non lles importaba tanto, pero houve outras que sí, porque había unha relación directa entre a fosa atlántica e a ría de Arousa, non? A ría de Arousa é a ría máis produtiva de todo Galiza. Era moi neno, tiña 8 anos daquela. Acórdome que o Xurelo que foran para arriba á altura de Fisterre sobre, se non me equivoco, a 300 millas náuticas. Na fosa atlántica, uns 700 kilómetros máis ou menos ao noroeste de Galicia. Aquí vivimos directamente do mar, entón, pola cercanía á fosa atlántica, vendo que se estaban depositando ali uns barriles de precisamente uranio, é dicir, é un residuo que non se elimina. Os medios de navegación daquela eran moi obsoletos, non era como hoxe, pero bueno, chegaron ao objetivo, viron os mercantes descargando e tal, e bueno, fixeron as pancartas, tocaron gaitas, fixeron máis ou menos así aquel para darlle visibilidade ao tema de que pararan os vertidos. Despois do éxito da fazaña do Xurelo, máis barcos sumaronse a esta loita e finalmente conseguiron deter os vertidos. Mais de 40 anos despois, a contaminación segue sendo unha das principais ameazas para os nosos mares. Como credes que está a situación hoxe en día? Millorou bastante, pero hai moito que mellorar. Toda a limpeza das costas, os vertidos incluso das cidades aos muelles, que había as playas, ora vaise evitando, vaise depurando máis ou menos todo. Queda moito por avanzar, pero se estás evitando xa os plásticos, os mariñeiros están máis concienciados, non tirar nada ao mar, todo o que se leva traese para a terra, en fin, vai mellorando, pero ainda queda que facer, claro. Ora a xente do mar está máis concienciada aos plásticos non tiralos ao mar. Antiguamente case se tiraba todo ao mar, pero ora botas, que a roupa de aguas, tanto guantes, todo o que vai nun barco, todo ven para a terra hoxe en día casi. Penso que hoxe en día hai unha conciencia que non había antano, pero penso que debería haber aínda máis. Cando despois ves a obra ahora en perspectiva, pois a cousa fixo efecto, porque de feito deixáronse de tirar vertidos nucleares aí na zona, tamén a notificación na prensa chegou a Europa, foi un pequeno grano que, xumado a outros, chegouse a non haber vertidos, por suposto. Aínda que queda moito por facer, se seguimos os pasos do Xurelo e cada un de nós pon o seu grande area, poderemos manter o mar limpo e seguir desfrutando del. Estades dispostos a colaborar?